Bueno, sí, fixeronme traballar, pero paseino moi ben. Por que? Porque estou entre grandísimos profesionales para un programa de Telemiño dos nosos compañeiros da xente do redor. Armando, que fixemos aquí hoxe? Bueno, é o que me fai ben dun dos programas de a maiores de Telemiño. Marina Sánchez fixo un espectáculo do que fai ela sempre, poñendo de manifiesto o canal Cultura de Marina Sánchez. Bueno, esa dirección foi magnífica, Luis. Gracias. Muchísimas gracias. Es un homenaje a tu trabajo y a tu creatividad. Muchísimas gracias. Un honor, compañeiro cámara. Que tal resultou o manejo? Pois genial, manejarse contigo, increíble. Maravilloso. Bueno, pois isto é o que fai ben, eu estou entusiasmada e dou vos as gracias aquí públicamente. Moitísimas gracias, compañeiros. Gracias a ti.